Sei que son invisível cando ninguén me contesta. E pouco a pouco aprendo, saínche lista. E cuspo brea coas amigas desde os meus textos. Rapeo lento, comendome aos compases. Fago tremer a base cando... Ben, desde Galiza Libre quixemos entrevistar a Carlos Callón porque este ano acaba de publicar este libro, o Libro Negro da Lingua Galega, e que contemplamos como unha necesidade mayúscula, sobre todo coa campaña de vitimización por parte do españolismo lingüístico que estamos sufrindo na última década, sobre todo, na que o agresor é presentado prácticamente como unha vítima a la que se le impone el gallego. Entón, a enunciación dos agravios era unha tarefa histórica que cumpría realizar e Carlos acaba de realizala este ano dunha forma brillante e extraordinaria. Para presentar a Carlos Callón, case non fai falta decir nada, é quizáis unha das caras máis recoñecibles da defensa da lingua desde hai moitísimos anos, é presidente de honra da Mesa pola Normalización Lingüística, da que foi presidente durante un período de tempo bastante longo e ademais moi interesante. Tamén é doutor en estudos lingüísticos galegos e portugueses, é autor de diversos libros, por exemplo, Como escribir galego con corrección e fluidez, ou incluso a investigación histórica que tamén abranxeu no seu traballo con Amigos e sodomitas sobre a homosexualidade na Idade Media. Alén de todo iso, agora mesmo é profesor en Lisboa de Xeografía e Historia, é unha persoa moi polifacética, como podemos comprobar, estamos encantadísimos de poder falarmos con el. Boas, Carlos, que tal? Hola, boas, obrigado pola presentación e polo convite. E por podermos ver. E por podernos ver tamén. Obrigadísimos nós por termos aquí. A primeira pregunta de todas, esta necesidade da que falaba na presentación, que é o que te levou a escribir este libro? Pois é curioso que moitas veces din de nós que somos uns queixicas, estamos vitimizados, e a realidade é que non tiñamos tan sequera unha ferramenta que explicase a historia de represión do noso idioma. Eu cando vin que había noutros ámbitos lingüísticos, no catalán, no caso vasco, pois eu vin que non había no noso texto, entón decidín comenzar a porme a traballar nese sentido. Pedín algunhas axudas públicas que me foron convenientemente denegadas. Que daño neste país. Entón, eu co combustível do entusiasmo e de sentir que facía algo que podía ser útil, e tamén da miña propia curiosidade, tamén conforme vas tirando dun fío, vas tirando con cousas que chaman a atención, pois iso, fun xuntando en vacacións, en fins de semana, fixen este traballo pensando que pode ser útil. E tamén por ese motivo polo cal, pois, por exemplo, o mes de xullo, non? Indo de aquí para lá, facendo todas as presentacións que físicamente eran posíveis, non? Porque entendo que é unha ferramenta que pode ser útil para entendermos mellor como chegamos á situación en que nos encontramos. Ben, a orde que mantés no libro, en orde cronolóxica, quizáis sorprende ou non, relaciono isto con unha entrevista que lle fixamos a Paco Rodríguez hai 10 días, na que hai un paralelismo evidente entre un proceso político e un proceso de sustitución lingüística, non? A partir de finais do século XIV, as casas nobiliares constitúen as casas galegas após o fracaso dos Castro, da familia dos Castro e a súa loita polo dereito do reino a manter as súas leis e os seus costumes de forma soberana, conduce a esa sustitución nobiliar, e esa sustitución nobiliar é a que nos trae os primeiros testemunhos de escritura nunha lingua que non é a nosa, nunha lingua allea como o castelán, no século a finais do XIV, comezos do XV. E tamén hai outro paralelismo super interesante, que é que a primeira vez, a primeira agresión, quizáis así ordenada, que é de 1480, prodúcese xusto despois do remate da guerra entre Xoana Beltranexa e Isabel a Católica, na que a nobreza galega apoia a Beltranexa e a causa portuguesa fronte a Castelá. Entón, sitúanos un pouquiño este paralelismo lingüístico e político nese momento, que no libro aparece moi ben documentado, moi ben explicado. Sí, é certo, ti explicaches tamén agora a cuestión da dimensión política, porque é fundamental. No entanto, no libro, non é tanto nesa parte, pois aí está o libro de Francisco Rodríguez, que é o primeiro volume, o seguinte volume, de máis de 1000 páginas. Así saciaremos a curiosidade. Si xa avisou outro día que había que ter moita gana de ler. Non, eu penso que temos bastante fame. Fame de coñecemento e un pouquinho de detalhe. Entón, seguro que é un resumo de todo o que vería.
aí vai nos explicar algo que, sen dúbida, ten despois unhas consecuencias lingüísticas. Dito dunha forma moi rápida. Se matas a elite política dun reino, se obrigas a exilio a outra parte dos que non matas, iso é máis efectivo que ningún decreto, non? Porque aí, de repente, a xente que pode impulsar documentos ao que chamamos a día doxe normalización dunha lingua, pois desaparece. Entón, iso é máis efectivo que ninguna outra medida. Eu, no entanto, só entro naquelas medidas que coñecemos e que teñen unha dimensión lingüística concreta. Digo tamén o de que coñecemos, porque tamén temos que saber, sen que isto nos leve a fantasías, non? Temos que partir do coñecemento que temos, mas o coñecemento que temos tamén é relevante anotar, observar, indicar as lagoas que existen, non? Por exemplo, ti citabas a familia dos Castro. Que pasou coa familia dos Castro? Eran mudos. Non? Porque resulta que, por exemplo, cando estaban enfrontados con Afonso X, ou Afonso IX, xa sei, na nosa numeración, Afonso X, nos enfrontamentos que tiñan con ele, consideramos as críticas que lle fai poéticas de Afonso Sabio e non consideramos, no entanto, as respostas destes nobres. Por indicar só unha cousiña, non? Outro elemento que nos pode convidar á reflexión de toda a lírica galego-portuguesa medieval, non consideramos no noso territorio, no reino nuclear, non consideramos ningún só verso, non? Entón, quero dicir con isto que nos falta moita documentación. É importante facemos notar esta documentación que falta. No entanto, eu no libro só partín daqueles aspectos nos cales haxa documentos probados ou en fin, ben documentados que marquen esa exclusión. Sen dúbidas, non é casual que se en 1480, ao mesmo tempo que chega, efectivamente, xente con capacidade plenipotenciaria de xulgar e derrubar fortalezas, de expulsar a nobres galegos do seu territorio, pois non é casual que sexa o mesmo ano en que se aproba esta norma que indica que quen quixer ser escribán ten que facelo de acordo cos formularios casteláns examinándose en Valladolid. Non é casual que iso esa nese momento. A continuación dese proceso de doma, como describe o propio cronista dos Reis Católicos, chega ao século XVI e a aparición do que sería o Estado moderno, non o Estado-nación contemporáneo, pero sí un Estado moderno que implica o antigo réxime, unha especie mínima de centralización e de administración real conxunta. Nesa época aparece tamén o racismo, non só contra a poboación negra ou indígena ou cigana ou mourisca, senón tamén unha galegofobia brutal que ti recolles en moitísimos testemunhos que eran descoñecidos no teu libro. E paralela a iso, e vinculo co que dicías ti antes da ausencia de testemunhos escritos do que se producía aquí nunha época na que non éramos dependentes tan dependentes, polo menos, de Castela, hai un epistemicidio con respecto ao clero galego. As ordes galegas son disoltas, establecese unha dependencia de Valladolid, das ordes de Valladolid, e destruíse seguramente moitísimo material que producido por nós, a nosa capacidade de pensar por nós mesmos tamén, e ademais hai unha imposición clara ao propio clero daqui, nese momento. Ti citas no libro, por exemplo, que durante 400 anos, de 1550, creo que é, a 1800, non? 400 anos, hai un 10% de bispos galegos, o resto son estranxeiros. Comezamos un poquinho esa segunda fase do Imperio Hispánico e todos estes fenómenos que tan ben recollidos e testemunhados están no teu libro. Sí, é moi interesante, porque, por exemplo, non conservamos ningún documento que diga, igual que coñecemos outros noutros reinos, verdade, de como hai que sustituir a clase dirixente e non permitir que haxa ningún dirixente autóctono galego. Mas, ainda que non pensamos a norma, é evidente que non pode ser casualidade que de repente non haxa poderes nin civís nin religiosos que non poidan ser autóctonos, non? A cuestión é saben que cando hai alguén autóctono, que ese autóctono, vemos ademais no libro tamén algún testemunho significativo, non? Como reunións dos xuntas do Reino de Galicia, eses autóctonos reivindican ter capacidade propia de decisión. E ademais, hai unha ocasión tamén, penso que é moi interesante, cando na Catedral de Santiago os coingos reclaman que se van ser xente de outros reinos,
que polo menos que sexa xente de outros reinos que fale a súa mesma lingua. Non? Ou seja, están pensando en Portugal, no período entre 1580 e 1640, que é baixo dominio filipino. Entón, claro, aí vemos unha intencionalidade clara. Vemos tamén que hai moitos documentos que sería necesario estudarmos mellor. Vese tamén que hai documentos que nos faltan e que poden estar aínda en arquivos, porque tamén eu aí indico algúns lugares até onde eu chego, non? Mas tamén indicando, por exemplo, fontes como Filgueira Valverde ou como López Ferreiro, que indican unha serie de documentos que eles consultaron e que nós directamente non temos. Entón, poden estar nalgún arquivo. É necesario. Oxalá as universidades do país se preocupasen en impulsar teses nese sentido. E sobre o que dis da galegofobia e da galecofobia, tamén é interesante. Ás veces dá a sensación que todo está estudado. Entón, de repente, abres as bibliotecas, poste a analizar, entras nos arquivos, e encontraste con que non están analizadas, encontraste con que é necesario realizar un estudo ainda moito máis nese sentido, que nos mostre por que motivo, efectivamente, se produce esa dependencia política do país, como se produciu en concreto, e que tamén que explique ese proceso de sustitución lingüística, que primeiro, efectivamente, vai só ao cualitativo, non? A perda de consideración da lingua para os usos considerados cultos, e despois xa vai a ser, pasado o tempo, unha perda tamén cuantitativa. Citabas tamén a xenofobia, claro. Isto penso que é moi interesante observalo, porque hai un desprezo cara ao feito de ser galego, e, por tanto, a expresión en galego sería unha manifestación dunha condición que é casi animalesca. Subalternización total. Sí, claro, que é, por un lado, un reino que non ten poder, que non ten dignidade, non? Aí por exemplo, o director da Real Biblioteca Española, cando no século XVIII decide publicar as cantigas de Santa María, quen tería extravagancia e mal gusto? Sí. Non? Extravagancia e mal gusto, e deixa aí e despois ver a cantidade de persoas que, claro, ven como en Valladolid ou en Madrid hai grandes masas de emigrantes falantes de galego e, por tanto, publican ou realizan representacións teatrais para se burlaren de quen está nesa situación de subalternidade. É algo importante coñecermos, porque además non é algo só do pasado, de cando en cando ainda voltan, non? É gallego en sentido peyorativo da palabra, todo tipo de cousas. A xuiza de Marbella hai pouco, esta do ano pasado. Exacto. Que me quería dar a custodia a nai porque dicía que por certo, creo que utilizaban un terminoloxía tipo bárbaros que se repite durante os séculos oscuros continuamente nos testemunhos que ti recolles. Bárbaros creo que é a palabra que máis se nos aplica, non? Neste momento. É unha repetida. En xeral, de metáforas animalizadoras tamén. Iso chama a atención, como son subhumanos, non? Entón, claro, iso é importante sabermos por verdade da historia o que aconteceu, é moi importante sabermos iso, e tamén é importante sabermos como iso ten consecuencias todavía ainda no presente. Ben, continuando coa liña cronolóxica, a partir da chegada dos Borbóns no 18, a Ilustración, a Revolución Francesa, aparece a idea, aumenta a centralización do Estado, seguindo o modelo francés, e aparece a idea do Estado-Nación. Que a idea do Estado-Nación aparece tamén o españolismo na súa plenitude, a idea de España como nación única, unha lingua, unha nación. Entón, a virulencia extrémase moitísimo máis, a aparición da administración tamén, da escola, da administración en todos os sentidos, incluso as levas que xa aparecían antes, as chamadas de quintas, e o servizo militar no 19, extreman aínda máis, levan case ao sumum esta imposición lingüística. Pero tamén aparece outro fenómeno, que é a nosa resposta colectiva, que aínda fai que se agrave máis a cousa, porque é o que os tolea completamente xa, é que o subalterno, o inferiorizado, aínda por riba se enorgulleza do que o marca e se repoña, non? Sí, aí temos o caso magnífico do padre Sarmiento. Eu non coñezo unha voz na Península Ibérica tan clara sobre contraria ao proceso de castelanización impulsado polos Borbóns, as repercusións lingüísticas desa situación, a propósito, mesmo mostrando envexa coa situación dos cataláns, plantan, dicindo que
non lle facían cousas que no Reino Galego si se facían, iso tamén é algo que chama a atención, explicando a claridade sorprendente o que había que hacer. Claro, explicaba con unha claridade sorprendente tamén porque el non podía publicar aquí que escribía. Ele estaba encerrado na súa cela, escribindo, era un proxecto de recuperación da lingua galega e da memoria do reino galego, mas nun contexto no cal non podía publicalo. Pensemos que non está aínda publicada toda a obra do Padre Sarmiento e que hai boa parte da súa obra que perdemos irremediablemente, non? Por exemplo, en fin, xa sabes, a maioría das súas cartas que terminaron convertidas en papel higiénico. Sí, que relatas ti no teu libro moi ben tamén. E destas metáforas tamén terribles, non? Dos séculos, do que foron os séculos escuros. Temos un sabio sorprendente pola cuestión da lingua, da paremioloxía, da botánica, da bioloxía, da pedagogía, que é un avanzado enorme, non? Sobre como se debe ensinar aos nenos e as nenas. E, no entanto, iso, boa parte desa información, pois, perdeuse de forma irremediável. E despois tamén do século XVIII parece moi interesante algo que eu tamén aí tirei do fío das pesquisas de Lois Obelleiro, o último libro de Lois Obelleiro, e seguindo a que merece unha reedición, seguindo o camiño que el marcou, pois encontrei-me con algúns regulamentos escolares que son estarrecedores, non? Por exemplo, o de Pontevedra, 1796, que explica como hai que perseguir os nenos que delincan en falar en galego, aunque sea fuera de la escuela, y se desechará los incorregibles. Isto sumado, claro, a outros centros de ensino onde marcan como obxectivo da creación deses centros de ensino a realización da rapazada. Entón, a verdade que é sorprendente, non? É sorprendente que toda esta información estivese tan pouco estudada, a pesar dos esforzos de xente, que tamén mostra, de novo, volvo a subliñar, que é necesario que as institucións do país creen equipos de investigación e profunden toda esta cuestión, que se nos expliquen que aconteceu no século XVIII para castelanizar o país. E no XIX, unha vez que existe galeguismo constituído, aínda é moito máis salvaxe o ataque contra esas tolas que defenden que hai que escribir e falar no idioma do país, non? Sí, algunhas desas persoas coñecémolas, desas persoas, non, deses toliños e toliñas a quen tanto lles debemos, non? A pobre da tola, en primeiro lugar, que soubo levantar a bandeira no momento preciso, a pesar de todas as dificultades. Mas despois tamén moita outra xente, a mí sorprendeume, por exemplo, cito a Xosé Soto Campos, a partir dos estudos aquí de Narciso de Gabriel, e tirando tamén dos fíos e das informacións, chegou este profesor, Don Costa, tamén é fundamental, que hai moita xente sen a cal non podería sair, claro, sen as súas anteriores. Mas, claro, por exemplo, non me esperaba desa forma a Xosé Soto Campos, un profesor que no século XIX defenden artigos deles perdidos, só conservamos algúns casos as contestacións que recibe, e que tamén en congresos pedagóxicos pois defende que hai que introducir o galego na escola. Non é o que recibe son respostas tan agresivas, por exemplo, un xornal catalán de moito poder chamou independentista gallego, non? Entón, con todo o que significaba, porque se te chamarte independentista nese momento histórico podía significar que perdes o teu traballo como profesor. Entón, claro, é necesario coñecermos a toda esta xente, e ainda que sexa reiterativo, non podía haber un equipo nas universidades, do Consello da Cultura, da Real Academia Galega, do Instituto da Lingua Galega, xente que move orçamentos para tantas cousas, para investigar en isto, para procuraren, por exemplo, máis cuestións sobre a vida de Xosé Soto Campos, máis cuestións de onde están eses artigos que non fomos capaces de encontrar. Que aconteceu co profesor de Xinso, que di el magisterio gallego, que é insultado en varios periódicos polo feito de usar o galego nas súas aulas, e eu non encontrei en ningún xornal, a pesar das miñas procuras. Non era bom tentarmos delimitar un poquinho máis esa información e explicarmos mellor o que nos aconteceu.
eu, con certeza, estou sorprendido con toda esta xente, e penso que todas as persoas que vamos á lingua galega temos que estar agradecidos. Nese sentido, o 10 de setembro, en Caldas de Reis, imos facer unha homenaxe pola mañá a este profesorado que defendeu o galego no século XIX e no primeiro terzo do XX. Na mellor comarca do país, por suposto. Nunha comarca a que... E, ademais, claro, era porque Xosé Soto Campos estaba vencellado a Caldas de Reis nese momento. Entón, Caldas, tampouco vemos que será Monxa do Penedo, non? Nada... É verdade que tamén falas da Monxa do Penedo, as súas que Deus lle falaba en galego e tiña que traducir o castelán con dificultade. Traducir con dificultade. E aí tamén hai traballo por facer, porque, claro, que os manuscritos da Monxa do Penedo, a verdade é que, non sei, é sorprendente cando comezas a ver tanta cousa que hai para facer, e, no entanto, ollo, que hai moito traballo moi interesante facendo tamén, non quero darlle mérito a ninguén. A mí chama a atención, non é, cada un facemos o que podemos. Para mí o que me chama a atención é que tendo un goberno galego, tendo un Consello da Cultura galega, unha Real Academia Galega, que poderían, as universidades, que poderían estar a cumprir outro labor, moitas veces o que fan son pesquisas repetitivas, ecoicas, onde un repite o que di un outro, como moito, rebúñase un pouquiño a terra por riba para publicar un artigo, e despois non se sacha a terra, non? A terra falta sachala. Entón, sí. Temos moitísimos estudos da repetición da palabra eiro nos textos medievais do século XIV, por exemplo, pero en cambio non temos ningún tipo de interpretación analítica da aparición do castelán na escrita pormenorizadamente, vamos. Exacto. Entón, sería bon que se realizase. Hai moito traballo por facer. Ben, continuando na liña cronolóxica, para non atacar tanto a institucións académicas. Non se vexa como un ataque, senón como un convite. Como un convite. Así suave. A min chama má atención, non? Porque as axudas que eu pedín para isto, por exemplo, legitimamente, foronme convenientemente denegadas. Mas foron concedidas a outras, digo convenientemente, entendese a ironía, mas foron concedidas a outras persoas, entre elas, unha dos proxectos presentábase con parte de documentación en español. Eran bolsas de planificación de sociolingüística da lingua galega. Entón, claro, a min chama a atención iso, ese tipo de situacións, que non son situacións iguais, non, porque son cuestións repetidas, e o propio iso, o Consello da Cultura Galega, non? Entón, claro, a min preocúpame todo isto, da cuestión de que participa das políticas anestesiantes, e non debería ser. Efectivamente. De feito, parece que está máis interesado en organizar congresos cuxas conclusións tampouco é que sexan moi prácticas, ou comedelas de confraternidade entre persoeiros, cá en aplicación de medidas concretas para o estudo da nosa historia. A política, que a min recórdame un pouquiño ao comezo do filme Annie, cando a personaxe, penso que se chama Albi, a personaxe de Woody Allen, penso que se chama Albi, pois conta un chiste e di que están as señoras nun restaurante e unha dilla a outra, esta comida é horrorosa, é unha merda. E outra responde, sí, as ocasións son tan pequenas. Entón, iso, creo que me lembra un pouquiño as institucións culturais neste momento. Sería bo que cumprisen outro papel, que tivese... Despois, un pouquiño tamén polas políticas lingüísticas do Partido Popular que sofremos. Aí podemos espallar un pouquiño máis. Ben, falábamos do proceso de nacionalización no Estado-Nación español creado no século XIX, como iso arrasa con todo prácticamente, unha escolarización obrigatoria exclusivamente en español, a militarización da sociedade coa mili, e despois, unha vez que hai unha resposta mínima nosa organizada, un ataque furibundo contra todos eses tolos e tolas que pretenden manter a súa identidade, non? Pero, claro, iso é a orixe do que vai ser despois o fascismo español, que xa é o sumo de todo este proceso de ataque endocida contra o povo galego, non? Quizáis, lendo o libro, vaise comprobando como aumentan, é un proceso, unha aceleración continua
na que canto máis nos aproximamos ao presente, as agresións son moito máis cuantiosas e moito máis graves tamén, é dicir, moito máis extendidas a toda a sociedade. De casos moi concretos no século XV ou XVI, pasamos xa a medidas contra toda a sociedade e casos concretos punitivos e dunha violencia increíble, non? Contanos un pouquiño esa relación entre españolismo e fascismo español no século XX e as cousas máis graves que podemos encontrar no teu libro, que che pareceron a ti máis graves unha vez que estabas investigando, non? Sí, a ver, moitas das máis graves xa son conhecidas, non? Supuxo por exemplo, todo que supuxo o alzamento fascista neste momento, toda a consecuente posguerra. A min sí que me chama a atención tamén varias cousas. Por un lado, durante da etapa franquista, non? É necesario coñecermola mellor, mas con moitas veces, cando se fala da propia etapa franquista, se fala pois como un tópico, sen entrar nas dimensións concretas, e ás veces negando a reflexión. E aí, de novo, coa sorpresa de que hai iso, algunhas multas concretas para persoas polo feito de falar en galego ou expedientes para persoas polo seu sotaque galego, o cal era difícil de corrixir, e que tamén é necesario unha maior pesquisa, non? Nese sentido, nesas dimensións. Entón, que é unha etapa grave, a etapa da ditadura e a todas as consecuencias que tivo, o que acontece que era necesario e segue sendo necesario coñecermos as dimensións concretas do que aconteceu, sabendo tamén de novo os limites e as dificultades que temos para conservar algúns testemunhos. Iso é algo que se repite ao longo da historia, como podemos ver. Despois, hai outras etapas que tamén estaban un pouco analizadas, tamén está o caso da ditadura de Primo de Rivera, non? Todo o que supuxo ese momento, a queda tamén de proxectos moi importantes, a revista Céltiga, o que tamén para a nosa terra e para nós, o que supuxo para as tentativas de introducir o galego na escola, non? E é importante lembrar. E despois tamén a propia, estou indo cara atrás, iso, ver o ano 1918, a primeira ocasión en que se utiliza o galego con normalidade, con campañas electorais, todo o que significou, en fin, disparábanlles os nacionalistas nos mítins, por supuesto, non lle deron a ningún, mas era unha forma de amedrentalos, sí que lle deron malleira a outros, noutros casos recibíanos con bandas de música, interrompíanos con cancións, con gritos en castellano. E tamén é interesante ver como o nacionalismo galego conseguiu, ao manterse teimudo no uso público da lingua galega oralmente por escrito para as súas campañas electorais, como conseguiu que outros partidos políticos antifascistas pois acaban incorporar a lingua e despois mesmo outros, en fin, con todo dos partidos na actualidade con uso ritual, pois que utilicen a lingua galega, non? Iso sí que me parece unha cousa tamén interesante, vermos como hai algúns adiantos que se conseguiron. Por comparar un pouquiño ao longo do século. En 1918 o galego non servía para os mítins, iso lles dicía. Como dicía, pois, disparos, música, gritos, cancións, ou non, organizado todo isto polos caciques, basicamente. E despois, polos caciques e tamén xente de esquerda española. De que os caciques foron máis importantes, os outros tamén conservamos testemunhos de que non eran moi Vouche tirar por ese fío despois tamén. Entón, no entanto, cando no 18 non valía. O nacionalismo galego mantén a lingua, tamén durante o franquismo, conforme pode, pois distribúe, non? A súa propaganda e cando no ano 79 se negan a unha profesora en concreto de matemáticas a corrixirlle o exame en galego, Marisa Bandeira, unha alumna de Marín, a inspección reúnese con a alumna, ameaza a posibilidade dun
polo seu argumento, e dille que o galego serve ou para os recreos ou para facer meetings, mas non para os exames de matemáticas. Por lo menos para pensar que do 18 ao 79, ainda que ten moitas dificultades, algo Algo adiantamos. Nesa narrativa desa esquerda española, nun principio un pouco resistente ao avance da nosa lingua, o que che preguntaba sobre a etapa da ditadura, parece como que non existe nesa narrativa que nos venden moitas veces, non hai ningún tipo de represión contra a nosa lingua previa á ditadura. Parece que como toda a culpa é de Franco, é que non existe nada anteriormente, como que é un problema moi recente. Non, acláranos un pouquiño isto, porque eu creo que é bastante interesante. Acabo de citar xa moitísimos exemplos anteriores, pero a que crees que obedece esta narrativa que escoitamos moitas veces, non? De foi Franco? Sí, forma parte do discurso de quen manda no Estado español en autonomía galega, sabe, non? Por tanto, vivimos no mellor dos posíveis, non? A situación é inmellorable, estamos nunha situación insuperable e non nos podemos queixar, ademais, porque o que había de negativo era con Franco e agora corrixiuse, non? É unha leitura reducionista, porque ao final con esa leitura tamén reduce esa propia realidade de que existe unha realidade, claro, e de que esa xa tiña problemas con anterioridade e historia con anterioridade. Mas é que non é só con anterioridade. A min, é grave con anterioridade toda a situación. Ainda me preocupa máis con posterioridade, no sentido de desde que morre Franco encontrámonos con que se sanciona, por exemplo, a unha profesora Pepa Bahamonde porque lle daba aulas en galego aos nenos en Rois, con que hai varias dúcias de profesores e profesoras que son ameaçados con expedientes. Coñecemos algúns casos, mas hai moitos máis que é necesario tamén avanzar nesa pesquisa. E, entón, a cuestión da falta de dereitos que ainda temos no presente, un pouco unha reducción intereseira da historia, mas Nese sentido. O que aconteceu é o que acontece. Nese sentido, no que acontece na nova institucionalidade continuadora da franquista que estamos gozando agora mesmo, que despois do 78, a nova institucionalidade como Estatuto de Autonomía, ti plasmas moi ben no libro o debate que se dá pola igualdade lingüística entre galego e castelán, que xa na propia Constitución se exclúe, e despois, cando ven o Estatuto de Autonomía, se intenta manter a obrigatoriedade tanto para galego como para castelán, das conta do debate que se dá daquela, que é un debate importantísimo, e como estaba someténdose ao noso idioma ou outro, na práctica. Entón, que xa hai unha desigualdade legal hoxe en día, que normalmente se esquiva a hora de cantar as louvanzas que se lle cantan ao réxime do 78 e se lle bota a culpa a Franco, non? Seguindo a liña que estábamos falando antes, parece que como que serve para iso e ocultase a realidade do día a día, da práctica legal que nos ampara. Sí, e depois cando se aproba a Lei de Normalización Lingüística, que se aproba por unanimidade. Si, é aí o da obrigatoriedade, non no Estatuto, é certo. No Estatuto non houve ese debate, no Estatuto tampouco se debate, unha parte do PSOE e do PSDG estaba a favor diso, mas foi laminada esa posibilidade, non? Trino Díaz conta, por exemplo, nas súas memorias. Entón, xa no Estatuto xa é inviável, xa ten que ser un Estatuto eu chamo a atención tamén, que me parece destes pequenos detalles, destes divinos detalles que iluminan moita situación. Cando se aproba a Constitución Española do 78, vaise publicar no BOE en español, en catalán, en vasco e en galego. Cando se aproba o Estatuto de Autonomía galego, publícase no BOE só en castelán. Como xa en poucos anos xa hai un repregamento, xa é como xa non é necesario, xa temos xa o que parecía atado, está atado e ben atado. Xa pasaba o de Tejero. Entón, coa lei de normalización van a ser dados do BNPSG, perdón, do Lois Diegues, eran dos
Álvarez, perdón, Que memoria tes para esas cousas, que o resto, Eran Bautista, Lois Dieguez, e había dous máis que non me acordo deles. sí, eran Los Diegues, Bautista Álvarez e Claudio López Garrido, xa non foi fallo. Eran 3, non 4, sí. Claudio, sí, eran tres, Claudio López Garrido, sí. Entón, eles xa non están presentes no Parlamento galego. Logras debater a lei de normalización grazas ao impulso de Camilo Nogueira, iso nestes momentos, que tamén o cousa que me chama a atención no presente, tanta literatura xeográfica que pretende atribuirlle a Ramón Piñeiro o que fixo Camilo Nogueira contra toda prova documental. Hai cousas que non son capaces de conocer, non? Como poden ter... Hai que garantir un mínimo rigor académico nos traballos que se realicen. Erros cometemos todas e todos, mas este mínimo rigor académico de recoñecer estas cousas e non de cantar as maravillas de Ramón Piñeiro. Se queren cantar algo de Ramón Piñeiro, que canten, que polo menos era un sinal monolingüe en galego. E que sí que quería que o galego se utilizase con normalidade, que non como moitos dos seus seguidores non practican, pois, como a él. Mais, en fin, voltando á cuestión. Esta tarde calorosa de agosto. Voltando á cuestión. A lei de normalización apróbase por unanimidade ser vicepresidente do Parlamento galego Mariano Rajoy. M. Rajoy. Mariano Rajoy, vicepresidente, por unanimidade. Os do bloque está, e mesmo así, por unanimidade. Non? Isto penso importante lembralo, porque a pesar de que foi aprobado por unanimidade e sendo vicepresidente Mariano Rajoy, é denunciada perante o Tribunal Constitucional e o Tribunal Constitucional entende que ten todas as capacidades para escoller máis que o que escolle por unanimidade o Parlamento escollido polos galegos e polas galegas. E aí é como elimina efectivamente aquela parte do artigo que indica que o galego sería unha lingua oficial igual que o castelán, con igual deber e con iguais dereitos. Entón, creo que esta etapa tamén é importante lembrala, porque moitas veces que fala do Tribunal Constitucional falase só de aspectos do presente, mas os problemas co xeito de funcionar deste tribunal, como se fose un tribunal con máis poder que o que poidan indicar os referendos ou que pode indicar parlamentos por unanimidade, é un problema que se vende moito antes, que vende o comezo da creación da economía. É intrínseco ao réxime, parece. Pois sí, mas efectivamente, para aprofundarmos na democratización do Estado español, un aspecto sería poder conseguir estas cousas. Por un lado, que as linguas que existen teñan igualdade, o galego existe, debe ter recoñecemento con igualdade como dereito e como deber, e ademais debería terse en conta que a base da democracia ten que partir das votacións populares. Ben, incluso este mínimo avance, bueno, a partir da lei de normalización lingüística en desigualdade con respecto ao español, provocou unha reacción por parte de sectores da sociedade moi semellante a que aparece, por exemplo, entre os supremacistas brancos en Estados Unidos cando teñen que compartir as súas fillas e os seus fillos a escola con poboación negra, ou en Sudáfrica, ou tamén como cando as mulleres loitan polo seu dereito a competir en competicións exclusivamente masculinas, que hai unha reacción virulenta forte contra elas, e parece que sucede o mesmo con este avance un pouco significativo co Estatuto de Autonomía e coa lei de normalización por parte dun sector da poboación. Non? Detrás de todo isto, decíalo ao principio, neste enfoque de máis que falar da lingua e os seus dereitos, falar dos dereitos das falantes e das non falantes que se identifican coa lingua, que tamén son moi importantes, fálanos un pouquiño do que se oculta detrás do conflito lingüístico, porque é máis que un problema de lingua, senón unha exixencia de sumisión, unha exixencia de baixarlle a orella ao privilexiado ou que se asimila máis co que está privilexiado nese estado a nosa sociedade. Non é máis un problema non só lingüístico, senón social, e tampouco só identitario, senón que cobre moitos outros factores, incluso tamén de clase. Non? Sí, sobre o que indicabas ao comezo, tivo un momento de maior exacerbación durante o bipartidismo, cando chegaban
portadas de medios españois onde, por exemplo, lembro unha señora que dixía que, claro, eu tivo que mandar un campamento de verán porque en Vigo non podía aprender castelán, non? Outra persoa que deu de imprensa para dicir que o seu fillo tiña pesadelos porque tiña un libro de texto en galego, non? E iso sería medios de comunicación cunha forza enorme, non? Entón, habría que preguntar por qué? Por que este tipo de denuncias que non teñen ningún tipo de rigor, non? Que non o máis mínimo ocultamento xornalístico, que non tanto se lles daba tanta forza, non? Esas preguntas son preguntas que temos que facer en voz alta para así podermos dar resposta ao resto do que... Porque hai tanta xente non, porque hai xente de tanto poder, para termos comenzar, xente de tanto poder a que lle molesta que poidamos ser galegos e galegas, non? Que lle molesta que poidamos utilizar a nosa lingua con normalidade, que poidamos ter os nosos dereitos individuais garantidos e o dereito tamén á transmisión da nosa lingua e da nosa cultura. Eu penso que é o mellor que respondendo a esa pregunta túa, o mellor xeito de responder con outra pregunta, moi a galega importante. E veremos a partir de aí, claro que veremos unha cuestión de clase, non? De identificar o ben o marca, por exemplo, Emilia Pardo Bazán, non? Os señoritos fronte aos subalternos, non? As persoas en fin, das clases traballadoras, sexa no sector primario, nos outros sectores, no terciario, ou xa é unha cuestión de discriminación non só de clase, senón iso é evidente, que hai xente con moito poder que non querería que Galicia existise, que teñen o soño dunha España imperial, dunha España eterna, pero unha España, tanto, xerarquizada, na cal a Castela sería o núcleo dese soño, sí. Mas, claro, a propia España necesita un relato máis acorde coa verdade e máis acorde coa pluralidade para poder ter un futuro diferente, un futuro que non sexa o pior, que non sexa o pesadelo e o abismo do fascismo, non? Sí, porque parece que se afirman identitariamente sobre a exclusión do nosa, catalá e vasca. Exacto, e non, toda a cuestión do dominio, en fin, supremacismo, vamos. Que acontece co Tamazig, que aconteceu en América Latina, non? É necesario un relato que sexa máis fidedigno, máis acorde coa verdade histórica, non? E me preocúpame ver como en moitos libros de texto, un profesor de Xeografía e Historia podo ver, pois como se adultera o pasado. O caso galego, sen dúbidas. O caso galego é unha cousa significativísima que marca, non, como desaparece o reino de Galiza dos libros da ESO, do segundo da ESO, como aparece o fenómeno xacobeo como un fenómeno inexplicável, non sabes, porque aí o xacobeo aparece, mas despois non se entende como houve ese camiño de Santiago. Mas non só iso, mas sendo Galiza o elemento determinante, como o que marca ben o algodón, hai a forma de contar en xeral, de colocar os mapas do Estado español ao longo da historia, de contar o dominio sobre América, sobre África, etc., pois non se corresponde coa verdade histórica, non? Entón, por que motivo hai que seguir cantando a día de hoxe as glorias, só que con outro ton, con outro discurso que aparentemente pode chegar a ser máis progre, mas que continúa a faltar a verdade. É como as glorias, segue cantando as glorias de España. A min, claro, que é unha cousa que me sorprende. Unha das citas do teu libro, precisamente, é esta defensa do emérito Ladrón sobre a bondade do español como unha lingua que todo o mundo libérrimamente adoptou en todo o imperio hispánico, toda Latinoamérica, nós incluídos, e todo o mundo, dunha forma totalmente sen ningún tipo de presión,
polas propias características do español como unha lingua superior, é dicir, é supremacismo de manual. E como iso se repite tamén, ainda se repetiu esta semana, Antonte, creo que foi, na toma de posesión do presidente de Colombia co rei español actual, sentado cando pasaba o sabre de Bolívar, non? Parece como que non lles cabe na cabeza aínda esa ruptura do imperio, manteño, como dicías ti, cunha especie de la hermandad hispanoamericana e todo isto, pero manteñen no fondo o espírito imperialista prácticamente sen tocar. Unha xerarquía continuada entre os povos, como se España é algo superior ao resto, non? O libro comeza, como dicías, con dúas citas, a primeira do emérito: a nadie se le obligó nunca a hablar en castellano. Fueron los pueblos más diversos quienes hicieron suyo, por voluntad libérrima, el idioma de Cervantes. Eu, máis de responder ao longo do libro, xa a continuación puxen a mellor lle podía responder. Claro. Nós non podemos esquecer que dende a escola, a cátedra, o púlpito, a tribuna, o tribunal, a oficina e o cuartel, o dedo erguido do Estado español impoñía silencio aos que intentaban falar galego. Non, en fin, España necesita contar a súa propia historia. Necesita contar. Pero matar que, sen dúbida, é o seu problema, mas tamén é o noso. Se fose o seu problema só. Nos, con certeza, temos que traballar con rigor sempre, para poder contar o pasado como unha forma de poder construir un futuro mellor de convivencia, de recoñecemento dos dereitos, non? Ben, xa para rematar, fago a última pregunta. A partir da caída do bipartito, a entrada de Feijóo, outra vez, da recuperación do goberno autonómico polo Partido Popular, houve un retroceso lingüístico evidente e incluso chegamos a situacións semellantes das que falabas ti durante a chamada transición de profesores e profesoras, ou un caso concreto que foi en Ourol, amoestadas por dar clase de matemáticas en galego, por exemplo. Casos destes excepcionais que xa non nos afacíamos a esa idea, volveronse a repetir. Entón, valórame un pouquiño a política lingüística do PP, e tamén eu quería relacionar un pouquiño tamén o que falábamos antes de como estas dúas varas de medir, non? Aparentar que se fai moito con congresos, con publicación de libros, claro, como será mellor non publicalos nunca, cousas semellantes, aparentar, pero despois nas medidas concretas, como por exemplo no ensino, ou, por exemplo, na produción de eu que sei, filmes ou na legislación do que escoitan as nosas crianzas na televisión ou en videoxogos, etcétera, todos os produtos que consomen a nosa rapazada, non se ve ningún tipo de avance, todo o contrario, cada vez perdemos máis falantes na mocidade, non se fai absolutamente nada por iso, incluso se recorta, non? Faime unha valoración do que está sucedendo e tamén che pediría como ves o futuro, é dicir, que nos pode achegar incluso a xente que non é falante, porque o que vai dicir a maioría da xente que non se escoite ou incluso moita xente coa que batemos día a día, a xente que é castelán falante, que lle pode achegar, é unha pregunta que me parece moi interesante, a unha persoa que non fala galego, pero que sinte identificación coa lingua, e que ten acento, sotaque, como falábamos antes que mesmo o sotaque foi reprimido, que lle pode achegar o avance, a extensión do noso idioma e a súa normalización. Xa sei que son dúas preguntas bastante complicadas, pero ti tes capacidade de ver a responder. Ben, pois, por un lado, que lle pode chegar a unha persoa o feito de falar, en primeiro lugar, conhecemento dunha forma diferente de velo o mundo, máis rica. A verdade que moita xente pensa que non, que é indiferente falar galego ou falar castelán, mas en canto comezas a falar galego, acabas por ver cousas. Non é cambiar uns óculos, non é cambiar lentes, é cambiar os ollos. Non? De repente ves moitas cousas que antes te resultaban imposibles ainda estando diante de ti. E iso, a nivel individual, supón unha enorme riqueza. É unha riqueza que, ademais, vai traer máis cousas. A lusofonía, que non te preguntei. Claro, está, sen dúbida, a cuestión da lusofonía, de que abre de repente un mundo xeográficamente, nacionalmente moi diverso, falan a nosa mesma lingua, só que cun xeitiño un pouquiño diferente.
coa diferenza, claro, por exemplo, en Portugal bateron a ninguén por falar galego, que esa é unha diferenza substancial pola cal eles seguiron falando un galego moi errado, como en canto nós pois fomos pois hibridando, como vemos. Mas despois tamén unha cuestión moi importante, que é que non hai ningún pobo no mundo que se desenvolva nin socialmente, nin culturalmente, nin económicamente sen creer en si mesmo. Iso é así. Iso é así. Non é... Entón, e de feito, vese moi ben se se observa os países máis empobrecidos que non máis pobres do planeta e veremos cales son as súas linguas oficiais. E veremos que maioritariamente é o inglés, a pesar de que non é a lingua destes povos, porque efectivamente senón que é a lingua deses povos son outras, mas son linguas que non son tidas en conta, porque como igual que non son tidos en conta os seus pareceres sobre as riquezas dos seus territorios, non? Entón, é unha cuestión fundamental para termos futuro como pobo e, por tanto, tamén como a nivel individual, como galegos, como galegas, vermos en nos mesmos, en nos mesmas. Despois, sobre o que dicías das políticas lingüísticas, claro, non hai dúbidas para calquera persoa que ame o galego que é moito máis difícil vir en galego hoxe que no ano 2009. É máis difícil. Podemos comezar a debullar cada un dos ámbitos onde se nos complicou a vida. No ensino, en dúbida, os partidas materias que antes está permitido impartir en galego, materias que antes estaba animado, se animaba que impartise en galego a nada, mesmo materias que é obrigado impartir en galego, como xeografía e historia dos anos 80, non encontramos materiais. Non hai ningún atlas no mercado en galego. Ningún atlas no mercado en galego, a pesar de que é obrigatorio desde os anos 80 impartir xeografía e historia en galego. Entón, é así, en infantil a situación é calamitosa, nas universidades non se mellorou en absoluto, no, e aí tamén hai que turrar das orellas ao goberno galego, ao goberno español, mas tamén a universidade, non, porque non toman medidas para garantir o galego como lingua oficial, non é fundamental que o sexa, no ámbito non, da docencia. Nos medios de comunicación, imos a peor tamén, é unha cousa en que está non, a quen quixer velo cualitativamente e cuantitativamente. Entón, hai agora mesmo discurso por parte do poder que está a ter certa forza e tentar colocar como que a perda do galego se produce por responsabilidades individuais, que as persoas non queren o galego, entón a xente deixa de querer o galego, entón ese é o problema, o motivo polo que hai retroceso, non? Entón, en contraste con que fan todo o posible para eliminar todo tipo de amparo, todo tipo de garantía para as persoas podermos vivir en galego, e unha vez que as persoas ven dificultades para poder usalo en tantos ámbitos que poderíamos comezar a continuar a citar, pois o que pretenden é indicar que é decisión das persoas. Non é unha decisión das persoas. Quen queremos, mesmo de forma militante, vivir en galego, non podemos facer. Eu outro día pasei 9 horas sen internet porque Vodafone non ten servizo de atención en galego polas noites e resulta que, como eu xa pedira galego no seu momento, xa me dirixían e ninguén me podía atender nin en castelán. Era como, no, este pidió el gallego, venga, vamos a putearlo. Non é que eles o fagan nese sentido. Mas a cuestión é que resulta que eu deixo de ter menos dereitos polo feito de pedir o galego, non, cando eu pago o mesmo para ese servizo, e non teño ningunhas institucións que estean obligadas. E resulta que hai familias que queren, falen galego ou falen castelán, queren que os seus fillos escolaricen en galego, porque hai moitas familias que falan castelán, moitísimas, milleiros de familias que falan castelán, e queren que os seus fillos escolaricen en galego, e non teñen opción de facelo. O galego é o único filme no que sea ningún, único idioma con algún rango de oficialidade no Estado español en que non se estrea ningún filme neste verán, e poderíamos comenzar así cunha listaxe enorme de hostilidade
falta de uso, sobre todo de desamparos. Entón, perante iso, indo á terceira parte da túa pregunta, o futuro, ti como ves, César? Bueno, teño días. Pois teño días. Eu, claro, se dediquei boa parte do mes de xullo a percorrer o país para falar do libro negro da lingua galega ao preço que está o combustible, non é só por promocionar o libro, non é só porque acredito nisto, e acredito que o futuro está por labrar. Agora mesmo podería ser que o galego se convertese nunha lingua residual se non de mudar esta situación, mas tamén vexo que o galego chegou a un punto de non retorno e que temos os vimbios para facer un xesto moi diferente para o futuro, moi diferente. E se houvese unha política lingüística, por favor, que remase ao lado do conxunto da poboación que ama o galego, que a situación sería moi diferente. Mas necesitamos para iso, en primeiro lugar, que se levanten, que se ergan os retos dunha vez, que nos deixen legítimamente vivir en galego as persoas que así queremos. Pois, obrigadísimo, Carlos, primeiro polo libro, porque era unha obra super necesaria e que ainda non se producira a ningún lado, non se construíra, e ti enxeñáchela. Obrigadísimo por deixarte enlear para facernos caso nesta entrevista. É a máis longa, que levamos un cachado. O vosso dispor e o teu dispor, César. Pois unha aperta, irmán. Unha aperta enorme. Xuntadeira pra mudar bellos pronomes con arte, colleitando e cociñando pura salsa tomate, cargando co sacho ao lombo xa non hai quen nos pare. Rebrotan follas novas e a risa que me dan, ai, estou toda rayada por un par de trolais.